aquí conmigo, puntuales, Nieves está por aí, moi boa tarde desde... Oh, que tal? Moi boa tarde. É que ninguén se olvide darlle ao like, eu aí estou completamente de acordo. Bienvenida al chat, sí, todo está bien, chat. Vale. A ver si vai todo ben. Hola, que tal? Moi boa tarde de novo outra vez. Veu a viver en Narón ao lado de Ferrol e levamos 3 meses sin parar de llover. Yo no puedo tener un huerto en invierno, definitivamente. Sí que podes. Só tes que vir para aquí, podes vir a vivir aquí, onde vivo eu, ou eu que sei, ou podes, por exemplo, facer bancales, ainda que chova, porque aquí tamén leva chovendo un montón, pero vos de enseñar os bancales porque están enxoitos, non están enchoupados polo menos de... Bueno, aquí, a ver, chove moito, pero tamén escorre, que hai sitios que son máis encharcados, supoño. Moi boa tarde, hola, que tal? Empecé a ver hace año y medio cuando me mudé para una casa con finca y te pregunto, ¿has escrito un libro? Me encantaría poder tenerlo sobre qué hacer de enero a diciembre en una huerta. Libro non teño, pero vou ter que plantear, porque así como mo pides ti, hai moita xente que o pide. Pero bueno, eso é como a largo plazo, porque eu nunca me plantín escribir un libro. Pero que, bueno, que non é algo que vesa descabellado, pero non vai ser para agora. Sabes que pasa, Begoa? Estou intentando que ter algún vídeo no meu canal que sexa que hai que facer na horta, pero teño por meses. Ti busca en xaneiro, febreiro, ao mellor algún mes aínda me falta, porque o meu canal non é que teña tampouco tanto tempo. Ao mellor algún mes faltame, pero sí que teño algúns vídeos de que facer en xaneiro, que facer en febreiro na horta, traballos de marzo da horta, que plantar en marzo, que facer en abril, eso sí, Como cambiaste el día? Ahora vos explico, a ver se chen... Estaba mirando porque tiña, creo, mal postos os chats. Hola, Eva, que tal? Moi boa tarde desde Salvaterra do Miño, supoño que será. Moi boa tarde, Vanessa. Boas tardes, Damián Pinto, que tal? Ánimo que o mal tempo págase co bo tempo. Mal tempo págase... Mira, unha vez un home preguntoulle ao home do tempo que tempo viña e o home do tempo dixolle ao home que lle había que dar tempo ao tempo porque o tempo bo sin tempo non viña. Entonces, o bo tempo só lle hai que dar tempo, pero vai a vir. O bo é que non temos que facer nada, esperar solo e xa virá o bo tempo. Moi boa tarde, que guai que esteades aquí comigo. Como cambiaste el día? Pregúntame, Fátima. Vou ter que repetilo varias veces porque vai a ir entrando algunha xente máis. Me imagino. Eu quero pensar que, aínda que cambiase así o día, que hai xente que podería estar aquí no directo, non? Hola desde Aldán, hola, que tal? Mari Carmen. Hola, Luzca, xa mirei o vídeo do kéfir, mira que me fallaba, di mi Irene, porque eu non sei quen é Irene González, pero cando alguén me pregunta por privado, que, bueno, mensajes privados, eu non sei se vos imaginades cantos mensajes por privado a través de Instagram, de Facebook, no Messenger ou aquí no canal de YouTube, ou cantos mensajes me poden chegar diariamente, que non podo contestar, evidentemente, porque é imposible, aínda que me pagasen por contestar a eses mensajes, sería imposible contestalos, porque non daría tempo. Sondes moitísima xente que chegades a min e que tendes dúdas e que me preguntades. Entón, cando alguén me pregunta algo sobre kéfir, como teño un montón de vídeos
sobre kéfir, a min interésame mellor que os vaiades mirar ao canal. Entón eu sei que hai moita xente que non sabe que teño canal en YouTube. Sobre horta teño moito que contarvos aínda, de como eu traballo a miña horta, como coidar unha horta. Sobre cociña tradicional e recetas, teño así para vos enseñar. Pero sobre kéfir, sí que teño aínda vídeos para facer, pero teño moitos. Por eso redirijo á xente que me pregunta sobre kéfir, dígolle, mira, teño un montón de vídeos e telos que ir a mirar, como capítulos, porque se estás interesada no mundo do kéfir vai che axudar moitísimo máis ver vídeos, porque ademais non é o mismo explicar algo con palabras que enseñalo con imágenes e así. Así que, eso, vídeos de kéfir, a miralos ao canal de YouTube. Hai un sitio que di que o tempo que ven, no seu tempo, sempre é bo tempo. Hai un sitio, o tempo que ven sempre é bo tempo. E o que dixo ademais, Nieves, é que o mal tempo no seu tempo tamén é bo tempo. O sea, o que nós lle chamamos mal tempo porque é moita chuvia, a chuvia necesítase porque no verán non vai a chover e a terra necesita ter reservas de agua. Se somos un pouquiño inteligentes faremos a nosa propia reserva, encheremos os embalses e non dañaremos o medio que os rodea para ter unha agua limpa que poidamos usar e beber e consumir, porque no verán non chove. Entón, é moita chuvia? Pois non é moita chuvia, estáse lavando todo, lávase a terra porque evapórase, sube para arriba e baixa moito máis limpa de cando estaba no chan, porque nós somos uns porcos e manchamos a agua que temos para consumir. Entón, o noso ecosistema, o noso sistema terrestre, o que fai é filtrar esa terra, levala en forma de vapor e facela caer en forma de precipitación, de chuvia, limpa, todo máis limpa que pode limpar, volvenola a mandar. Entón, nunca é moita chuvia, o que non está é ben gestionada. É a miña maneira de velo, Por exemplo, cando hai moita neve ou cando hai moito frío, que tamén lle solemos chamar mal tempo, non é tampouco mal tempo, porque é unha forma de sanar a terra. Non hai mellor maneira de sanar unha terra que con fríos baixo cero, porque desa maneira a inmensa maioría dos hongos e dos bichos malos que pasan invernando nas terras morren. E despois, gracias a que morren, non temos que usar tantos pesticidas, tantos fungicidas, nin temos que sufrir tanto para loitar contra maldades que atañen ás nosas hortas. O sea, que o frío tamén é bo tempo. O frío no seu tempo é moi bo tempo tamén. Hola, Daniel, que tal? Daniel Curro, que tal? Moi boa. Aquí está Carliña tamén. É de súa nai. Hola, cambiando o día, pero estamos por aquí. Agora vos digo por que o camín e non quería deixar de estar con vos, pero estou encantada. Hola, Carliña, de falar ca nosa afillada, porque quero saber como van os sementeiros. Esta semana non me mandastes foto de como van os sementeiros. E a min interésame saber, quero saber se che van ben ou non van ben. Que se non van ben non pasa nada, que depois compramos as plantas xa para plantar e listo. O importante é ter esa necesidade de querer poñer as túas semillas en terra para ter as túas plantiñas. E xa iremos aprendendo a todo. Ei, que non é domingo, me has pillado desprevenido. Bueno, xa. Hola, Iris, hola, María, Bernárdez. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás en el directo hoy? Me pillaste con el pie cambiado. Imos vendo. Non sabía que eu sabía directo. Eu tampouco. Menos mal que me avisa o teléfono. Ah, que guai! Marga, eso é porque tes posta a campaniña. Entón, pois, genial. Hola desde Aledo, desde Murcia. Cocina en Vena. Por Vena. A cociña por Vena. Cuánto tempo sin pillar un directo, que ilusión merendar con vosotros. Home, a ver, é que estás merendando? Eu quero saber o que estás merendando, que me interesa moitísimo. Queremos saber que estás merendando. Cocina, ademais, Cocina en Vena. Supoño que tes un canal aquí en YouTube, que depois hai de mirar. Quero saber que estás merendando.
Pois, bueno, que bien, sábado e domingo. Yo non, é que non podo domingo, por eso o fixen hoxe. Estou buscando un vídeo teu con fideus de arroz e non o encontro en YouTube, que antes estaba. Sabes que pasa, María Bernárdez? Que o estás buscando mal. Si pos fideus de arroz ou de arroz, non o vas a encontrar, porque os fideus que eu uso son de soja, que fideus de arroz eu non suelo usar, porque quedan moi pastosos, pegañentos, e os de soja, espera, vouchos enseñar a ver se son estes. Aquí estou, viste, que rápido. Si... Canto ruido, non? O vídeo que estás buscando é deste tipo de arroz, porque os de fideus non son fideus de arroz, son fideus de fabas de soja. Estalo buscando mal. Busca solo, pon solo no canal, Nusca fideus. A ver, vou non buscar eu, porque se pos que son de arroz non a vai a encontrar porque non teño ningún. Nusca fideus. Pois sí. Mira, ademais, mira, ao momento, puse Nusca fideus e o vídeo titúlase Fideus cristal con verduras. O sea que tens que buscar así, solo poñendo Nusca fideus, xa che sale. A ver quen máis lle podo axudar por aquí a algo. Xa non digo máis, agora escoito. Gracias, Nusca. Porque antes ao mellor non me escoitabas. Ao mellor é que non lle teño bastante volumen. A ver, eu dinlle todo o volumen. A min tamén me chegou o aviso. Moi ben, Ángeles, xa porque tendes a campanita activada. Bueno, pois maravilloso que poidades estar aquí conmigo. El canal lo tengo abandonado por culpa del trabajo, soy enfermera. Por eso lo de en vena. Claro, e non me tocou la lotería. Claro, entón tens que seguir traballando. Pois vamos a curiosear a ver que pon aquí cocina en vena. Cocina en vena. Claro, en vena porque aquí estás. 5.000 suscriptores. 47 vídeos, pois tes un montón de vídeos. Cochinillo, asado, ternerilla. Bueno, patatas confitadas, postres. Moi ben. Despois hai de mirar. Pois non se poden abandonar os canales de YouTube. Bueno, voy a merendar un café con leche, pan e chocolate. Todo xunto. Café con colacao, facendo unha especie de mezcla. Que vergüenza, Diela. Que va? Si, joder, hai que promocionar o traballo da xente. De vergüenza nada, depois hai de mirar. Para non variar, eu recordo que toca darlle os dediños. Moi ben, Damián Pinto, estamos dicindo que lle hai que dar o me gusta, porque 97 personas, claro, é que eu entendo que as outras 100 e pico ou 200 e pico que suelen estar no meu directo non se enteraron que había ose directo. Pero, que vos quería dicir? Vamos a ver. Vos sabedes perfectamente que febreiro é o mes do entroido, de carnaval, que suelo facer pois presentacións polos ayuntamientos, bueno, que me chame, claro, de murgas, de comparsas, de entroido, de desfiles. É unha cousa que me gusta moito, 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 moito. Entón, teño varias cousas os próximos 3 domingos, por iso fago directo hoxe, porque non vou a poder estar con vos nin mañán, nin o día 8, que vou a estar en Lalín, no cosido de Lalín, e o día 15 vou a estar en Muros, facendo unha presentación das comparsas de Muros, así que os que seades de por aí de Muros ou así, que sepades que vou a estar o día 15
en Muros. E o 17 vou a estar presentando tamén as pasarrúas e os carnavales e as murgas e as comparsas na Pobra do Caramiñal. Entón, que febreiro, que se me fai moi complicado estar con vos hasta o día 22. Iso si non me surge ninguna outra actuación en directo, claro, porque eu, ao igual que cocina en Vena, facer os directos non é o meu traballo, porque eu aquí non cobro nada, entón se me chaman para traballar, teño que ir a traballar. Encantada, quero dicir, porque me gusta moito, Así que, eso, que non vou a estar con vos os próximos 3 domingos. Non sei se poderei facer o directo os sábados, pero terei vos que ir avisando. Porque en febreiro e en marzo teño bastante traballo. Entón, pois, ireivos dicindo: hola, desde Asturias, me costou mucho entrar. E ya le doy al dedito. Ela porque che costou moito entrar, o sea, que se fai como difícil ou así. Non sei o difícil que pode ser, entrar como eu non entro. A min resulta-me difícil preparar o directo para que non entren as lesmas, pero, bueno, non sei como é de difícil para vos. Boa tarde, eu fixen eses fideus e están moi bons aquí en Oseiro, descansado para dalo todo hoxe á noite, que estamos de festa. Moi ben, pero onde é festa? Porque co que chove unha festa fora non será. Entón, imos todos hasta aí. Estamos invitados, Inés Boedo, porque, a ver, se hai que... Eu se estou descansando tamén, E despois si temos que ir á festa. Donde é Oseiro? Donde é Oseiro? Que me sona en Lugo. Entón, claro, quédame un pouco a desmán. Quero saber, Oseiro. Oseiro é... Eu non chego. É na Coruña. Para lá de Carballo, o sea, antes da Coruña, por aí, antes da Coruña, en Arteixo. Pome que é como a... Sí, pode ser, por Arteixo ou así. Non chego, quédame moi longe. Non chego. Madre mía, non tengo maneira de darle al me gusta. Ti ponte tranquila. Ten que haber en algún sitio un chisme que poña 3 rayiñas ou 3 puntiños. Clicas aí e vaiche a abrir un abanico de opciones. Ten que haber unha que poña así un dedo e que sea de me gusta. Fiesta, fiesta! Disfruta, jajaja. Nusca está liada. Silvia, que Silvia eres? Eres a que me vai enredar domingo? Pois non sei que... Nusca está liada porque lle gusta liarse tamén, vouche dicir. Este martes vou estar no Quen Anda Aí. O miércoles vou a dar clases en Boiro. O jueves vou a ir á Radio Gallega. E despois vou ir a dar clases en Santiago. E despois todo ese... Nusca está liada, Así que non é de risas, é de serio. Hola, Nusca, podesme dicir cando se podan as frambuesas? Moitas gracias. Son Olga. Olga, cando me preguntedes algo así, é interesante que me digas de onde eres, ou máis ou menos, bueno, e se non dá igual, xa te dixo, mira, as frambuesas poderíalas podar xa agora, porque xa están como en descanso, en letargo invernal, xa lle caíron as follas, xa están, bueno, as miñas aínda sobreviven ben con follas e con fruto, algún fruto, pero se dixo sobrevivir, o sea, costalle moitísimo manter o fruto ou maduralo, pero ten, porque eu vivo nunha zona privilegiada, e poderías, queredes saber que me dou calambre? E nada, teño enchufada a tablet. Fixo un chispazo. Soy unha chica con chispa. Dou un chispazo a tablet. Dou un chispazo. Carai, estou cargada eléctricamente. Vou ter que ir a andar pola playa ou pola herba para facer a descarga de electricidade. Bueno, cando se podan as frambuesas, que pasa? Que se na túa zona fai moito, moito frío, o sea, se te levantas pola mañán
nun caldeiro de agua que deixastes á intempelle hai un disco flotante de hielo, iso é moito frío. Entón, facerlle cortes con tanto frío ou con demasiada chuvia como está facendo estes días é un pouquiño contraproducente. Entonces, agora, se podas, no inverno non fai falta mirar o da luna, porque o árbol ou o arbusto non está ca salvia nin para arriba nin para baixo, está dormindo, está aletargado, está invernando. Entonces non vai a ter problema, non tens que mirar a luna, pero si o da chuvia. Entón, cando deixe de chover un pouquiño, antes de que veña a primavera, antes de que empece a botar os gomos novos, que logo os botan, tan pronto chegue marzo. Así que agora en febreiro, cando deixe de chover, faz unha podadura. E dinos, Marinieves, María, joder, calquera ese nombre, eu sei que é a mamá de Carla, pero María Nieves Romero Leites 7500. Costa dicilo todo seguido, non sei dicilo todo seguido. Ao final, desbancaches o gran médico que iba a ir a Lalín. Fes todo cosido. Non o desbanquín. Moi ben, pois mira ti, é verdade, porque vou a contar ao resto da comunidade, porque está moi guai, porque mira, fai uns meses fun a Lalín que me chamaron para dar unha charla de, bueno, pois de hortelar e de estar ali, pois, en un era como unha xuntanza de mulleres do rural e de mulleres emprendedoras e tal, bueno, que foi un acto moi chulo e estaba ali o alcalde de Lalín, pas que non seades de Galicia, Lalín é un sitio, un concello de Galicia que durante o mes todo de febreiro é moi famoso polo cocido gallego, o cocido de Lalín, e vaise comer o cocido a Lalín todos estes fins de semana, non? Durante o mes de febreiro. E a parte do Entroido teñen tamén un día que fan, pois como se fora de Entroido, con pasarrúas, con carrozas e a xente do pueblo pois caracterizada de unha forma para facer unhas carrozas, e levan charangas polo medio, e música, e baile, e tal, bueno, así. O Ayuntamiento pois teñen unha cousa así moi chula que é que cada ano levan como se fora unha persona embaixadora para ir a dar, pois, como se fora o pregón, non? E cando fun a esta charla ali a Lalín, a esta xuntanza de mulleres do rural, o alcalde, pois, bueno, falou falando así comigo e tal, e díxome, mira, queres ver para ver, tal, hai que traer máis veces por aquí, por Lalín, xa miraremos e tal. E eu dixenlle, pois eu quero vir a presentar as murgas, o sea, que, como se di, quero vir a dar o pregón. E eu, pois eu quero vir a dar o pregón, pero xa tiñan como falado ou apalabrado ou contratado a un médico, a un señor que era un médico. Entonces, claro, dime, no, porque este ano xa ven o gran fulanito de tal. E dixo o nombre, non? Eu que din así. E eu, pois non sei quen é. E dime, como non vas a saber que é un médico ilustre, é un médico moi bo, que tal, que se chama tal. E eu, pois eu non sei quen é. E resulta que na sala, no acto, pois había, non sei, 200 e pico personas, ao millor, ou así, ou non sei, sobre 300. E dixo, pois eu non sei quen é ese, será moi ilustre, e será moi conocido, pero que eu non o conozo. E dixo a xente, vamos a ver, levantade a man os daqui que conozades a este médico, non? E dixen o nombre e o apellido, porque agora xa non me acorda, quero dicir, non é que non o queira dicir, é que non me acorda. E dixo, levantade a man os que conozades ao médico. E, bueno, levantaron a man das 200 e pico de personas que había na sala, levantaron a man, pois, unhas poucas. E dixo, e agora levantade a man as que
as persoas que conocedes a Nusca Chousa. E claro, reíronse e levantaron todos a man. Se eu mirín po alcalde e díjolle, non hai máis que decir, señoría, o sea, non hai nada máis que añadir, ti trae quen queres. E foi así como moi simpático, moi gracioso, non? Entón, ele fíxolle moita gracia e dixo, bueno, non te preocupes que como pregoeira non podes vir porque tal, pero xa argallaremos algo. Entón, pois, estuvo moi simpático. Celi, non sabía que había ose directo, non sabíamos nin can, era un secreto. Nusca, como me gustaría ir ao Antroido contigo. Pero vente, quero dicir, porque vou estar, xa che digo, en Muros, vou estar na Puebla, do Caramiñal. Que tes que facer total eses días? Vou repito os días, e repito para a xente que está entrando agora, que di, cambiouse o día do directo, vuelvo ao trabajo, Lador, vuelve ao trabajo, déixanos aquí, que xa me encargo eu, moitas gracias por estar este ratiño. Ao outro, Rafa Castillo tamén se vai despedindo que está trabajando, pois nada, gracias por estar un pouquiño aquí con nós, atendo ao traballo, que xa quedou aquí ao cargo de toda esta xente. Repito, para a xente que entrada esa hora, que non sabíamos ninguén que os había directo, pero estame surgindo traballos aos que teño que ir. Mañán non podo vir, o día 8, que é tamén o próximo domingo, vou ao Cosido de Lalín, o día 15 teño un acto de presentación das murgas e comparsas e do Entroido, tal, en Muros, e avísovos que o 17 na Puebla. E martes día 3 vou ao Quen Andai e vou andar un pouco liada. Entonces, teño os domingos, os 3 seguintes domingos, ocupados, líome, e que eu líome como unha persiana. Nuscas, eu son de Salvaterra de Miño, pero teño un fillo, nora, e 2 netiños en Lalín. Ah, que guai, pois moi benvida. De Salvaterra do Miño, e máis ten os 2 netiños en Lalín, supoño que terá tamén ali a familia. Voy a poner like e me voy a suscribir. Andrés, pois moi benvido, moitas gracias por darlle o like e por quedarte no canal. Moi benvido. É un canal no que non me reín por mal. Non te preocupes. Chao, Nusca, gracias, sentiña mi madre. A xente tensme que ir, claro. Rosalía, gracias por estar un ratiño aquí con nós. A ver se nos vemos no programa en Quen Anda Aí. Marga, hai para darche outra aperta, se estuvestes logo, pois vou este martes, en 3 días. Creo que ya encontré a maneira, ya le di al me gusta. Que guai, moi ben. Xive de todos aí á carpa. Mira, a 9 kilómetros da Coruña, eu que digo, non ves? Todos á festa. Me alegro por ti que teñas compromisos. Malo non terte os domingos, alégrome. A ver, todo se vai a normalizar. O que pasa é que o mes de febreiro é un mes no que xa normalmente, xa antes de eu ter o canal de YouTube e xa antes de ter os directos con vos, o mes de febreiro para min sempre foi un mes de moito, moito traballo, porque xa levo moito tempo facendo así, presentacións de desfiles ou de carrozas ou de comparsas, murgas, así, que me gusta. Xa leo unha lesma xa. De onde sois? Cando tes en Muros? En Muros o día 17, martes, que é martes de Entroido. Así que che quero ver por ali. Non te preocupes, o traballo é o primeiro. Que guai. E vaiche dar tempo para facer orellas fillosa e todo rico? Claro que me dá tempo, Carlos, como non me vai a dar tempo? Eu sigo comendo, non teño na miña casa a unha persona que me faga as tareas mundanas e que me veña a facer a comida. Eu son unha persona igual que vos que sigue facendo a comida, o desayuno, pensando, hoxe comemos carne, mañan hai que comer peixe, teño que quitar do congelador tal, teño que salar a carne. Iso sigo facendo. Teme que dar tempo. Para cando o libro de sabiduría de Nusca, pois non sei. Pero un día. Hombre, que ven a mellor youtuber do país.
A donde, Carlos? Non encontro a lesma, Pois non encontro a lesma. Saludos, bella alma da bella Chousa. De donde sois por tu acento? Eh, Se te refieres a iso como lesma, non creo que fixera por mal, No. Joé Laguirre, eu son de Galicia, unha zona de España, en Europa, ao ladito de Portugal. Soy de Asturias e este año vamos al Carnaval de Coruña e en Carballo. Que ben o vades a pasar, Iris. Pero en Asturias tamén tendes Carnaval, non? Igual que aquí. Supoño, non? Ou non? Ou non? Eu quero que mo digas. De todos os xeitos, Iris, podes buscar, si ves, por exemplo, pasar unha semana ou así, non? A Galicia, desde Asturias, e queres coller o máximo número de festas de Entroido, gallegas, podes mirar como, o sea, que non todos os ayuntamientos, nin todos os sitios se celebra o Carnaval o mismo día. É verdad que moito concéntrase no martes de Carnaval, pero outros fan o lunes, outros fan o sábado, outros fan o domingo, outros fan o viernes, sempre vai haber festas que poidas mirar. Entón, se só ves unha semana, pois recomendoche que mires, porque ao mellor apetéseche vir, por exemplo, o 17 a Puebla, que fan moi chulo, montan unha festaza que flipas, moi visual, moi divertido, moi ameno, cheo de música, baile, enchese a calle de colorido, de choqueiros, de carnavales, está moi chulo. A Muros, a verdad que nunca fun, e vou ir este ano por primeira vez, o sea, o día 15 en Muros, o 17 na Puebla. Non te preocupes, o traballo é o primeiro. Iso, Soulín, gracias. Te creo. Ti eres a mellor creado de contido útil, de verdade, do país. Bueno, home, Carlos, a ver, eu creo contido, pero hai moita xente que fai contido moi bo. Tamén é verdad que como facer vídeos é gratis, só tes que ter un teléfono e conexión a internet, hai moitos vídeos que como non hai que pasar filtro, hai moitos vídeos que é verdad que son chatarrillas, pero hai moita xente moi boa creando contido. Pero, bueno, agradeceche moitísimo que me digas eso. Ojalá puidera, o sea, vivir do meu contido solo, pero non son capaz por dous motivos moi principales. Un, porque o que pagan por crear contido non é moito. E outra, que eu son incapaz de deixar de lado ir a dar charlas, falar con xente, ir a axudarlle a xente a, pois eso, dar charlas, dar obradoiros ou ir de vez en cando a falar pois nun colegio, nun instituto, que me encanta o contacto ca xente, e falar ca xente, ou con rapazada, ou como de vez en cando ir facer unha animación deste tipo porque me gusta moito, porque me divirto, porque me pagan e pero que me gustame moito, disfruto moito, entón, mentras poida, non podo deixar de facelo, aínda que non queira deixar de crear contenido tamén, porque tamén me gusta axudarvos, pois, facendo vídeos. Moitas gracias, Carlos, polo apoio incondicional. Podo podar os fisalis, están a tope, pero igual estou esperando demasiado. Mira, o fisalis é un tipo de planta, Celia, ademais, vive en Vigo, que vai a soportar moi ben a poda casi en calquera época do ano. O sea, eu non lle choro a poda aos fisalis,
Como agora no inverno, para que podalos? Pois para que non se vayan moito de madre, porque senón sabes que é unha planta que en cada axila de cada folla é capaz de botar un brazo diferente e arma moito, e co vento destrájase. Entonces, que non che dé a pena quitarlle algún cacho cando vexas que se vai moito de madre ou que cai no chan ou así, porque esas ramas é mellor quitarllas para que se entre a súa forza en formar o que ti queres, ou sea, en donde estea ben postiña, onde podas guiar ben, porque ás veces o fisalis, cando xa ten as varas moi largas, costa moito como leválas ao sitio para amarralas un pouco. Entón, pois, córtalle a rama, non ten problema. E despois eu, a finales de verán, suelo lle dar tamén unha podadura extra para deixar como os frutos expostos, non? Empezo a quitar ramiñas novas, follas, ás veces os meus fixales botan follas que parecen de verduras, son enormes, porque están moi ben nutrida a terra e vaille ben, e bota follas moi grandes, entón quedan os frutos como tapados, e como quero que lle dea o soliño hasta a última raioliña de sol que haxa antes de que veña o otoño para que me maduren os frutos, pois tamén lle dou outra podadura a finales do verán, antes de que empece o otoño. Así que non teñas medo, Nieves, en podar o teu fisalis. Agora ou cando queiras. Bueno, agora fai demasiada chuvia, espera un pouquiño, pero agora ao largo de febreiro pódelo facer. Hola, moi boas tardes, Nusca e comunidade. Hola, María Dolores Suárez, que tal? Moi boa tarde, benvida a este directo inusual dos sábados, cando normalmente é os domingos. Que pasa cos likes? Eu vexos igualados, hai 119 personas e 118 me gustas. Eu nin me queixo, sei que sempre entra xente e marcha xente, e debería de haber máis me gustas que xente en directo. Pero, bueno, non me queixo. Estades aí e estou contenta de que esteades aí, quero dicir, porque ao cambiar así de día e a veximos non con moita antelación, claro, que esteades aí, pois, non sei, resultame de agradecer. Vamos a terche que traer ao canal de Benbrive, que a semana pasada dicía Benvibre. Xa me dixeron que era por alá, por León, non? Por León, ou así. A ver si movo fíos. Aquí celebramos o fin de siguiente. Joder, pois a pura. O sea, que fin de semana siguiente? O 21 e o 22? Joder, ou 28 ou 1, quero dicir, bueno, non, xa será moi tarde, pero se celebrades o 21 ou 22, move fíos, que ainda me vou a Benbrive. Camiña a filladiña, imaginaste que guai, as dúas disfrazadas ali no escenario. Sube aquí, Carliña, que temos que facer unha presentación de entroido aquí. Pois estaría moi guai, así que a empezar a mover fíos, fala aí cos do ayuntamiento. Si, hai moita xente facendo contido, tú eres das miñas preferencias. Moitas gracias, Pili. Falas moito ben, mete medo, saludos desde Asturias. Faltas moito ben, mete medo, faltas moito ben, mete medo, saludos desde Asturias, saludos de tu primo hermano Francisco Javier. Non sei se eres primo hermanos porque, claro, porque somos, separounos a política, o mapa político, que demais Galicia e Asturias, pois primos hermanos, pois como con Portugal e como a León tamén. Paga un pouco dende logo, Nusca, a túa sabiduría vai ser imprescindible de cara ao mundo que está por vir. O futuro vai a estar cos pés na terra. Pois, con toda a razón, Carlos, douche a razón, porque mira, cando empecín, fai nada, empecín o ano pasado, a miña edad, o sea, dixo, pois vou-me tirar ao río sin saber se hai agua. E dixo, porque non sabía realmente se a xente quería escoitar o que eu teño para dicir. Dando clases, quero dicir, clases, charlas, obradoiros, cursillos e así.
Pero a miña sorpresa foi grande cando me din conta de que non só a xente sí que está interesada en saber como se cultiva e como tratar a terra de un xeito amigable, digamos, ecológico, regenerativo, aprender como facer o teu propio compost, como facer o alimento para as túas propias plantas sin ter que comprar alimentos artificiales, e hai moito interés. E iso, pois, fíxome estar agora onde estou e estou moi contenta porque non me faltan traballos para ir a dar, pois, clases, obradoiros e isto así, non? É verdad que cara ao mundo que está por vir, non, di Carlos. O que está por vir eu supoño que te refieres ao de Mercosur, porque non só nos van a meter alimentos que con demasiados tóxicos, agrotóxicos, químicos, glifosfatos, cousas que xa están prohibidas na Unión Europea porque está comprobadísimo que son moi dañinas para a salud, que se acumulan no noso corpo, que acarrean desastres de salud, moitos produtos que están prohibidos porque saben perfectamente que son cancerígenos, que e resulta que agora métennos produtos de outros países nos que non están prohibidos ese tipo de tratamientos nas hortas, entón, pois, vamos a ter un problema gordo. Sobre todo porque para competir cas enfermedades de unha maneira máis sostible ou máis ecológica sin usar eses químicos que atallarían as enfermedades ou así, e aquí en Europa, como non están permitidos, o sector primario, o sea, a agricultura en general, ten que loitar moitísimo máis, traballar moitísimo máis, sufrir pérdidas por non poder botarlle según que cousas, según que produtos que están prohibidas. Entonces, claro, os produtos de aquí teñen que ter un precio diferente aos produtos que veñen de fora, aínda vindo de miles de kilómetros de distancia, porque teñen como máis fácil sacalos adiante. Entón, claro, aquí o sector primario vai a sufrir moito e van a desaparecer moitísimos produtores agrarios, por desgracia. Entonces, claro, o que di Carlos é verdade, o sea, aprender a cultivar a nosa terra, aínda que sea un cachiño pequeno, se o temos, e temos a suerte de ter, ou fomentar, incentivar, pedirlle aos ayuntamientos que fagan hortos urbanos, que cedan un cachiño de terreno para que, se ti non tes terras, poder cultivar as túas 2 lechuguiñas e os teus 3 tomates, pois penso que é unha moi boa idea para cara como se presenta o futuro das nosas terras. Saludos desde Gijón, Mari Carmen, moi boa tarde. Vas a facer estes sábados o directo, xa non podes o domingo ou só é hoxe? Daniel, vou a volver a repetir porque claro, a xente está entrando e non ve, pero teño traballo os próximos fins de semana, entonces quería estar hoxe con vos porque non podo estar mañán, nin domingo que ven, nin o seguinte domingo, nin o outro martes, nin... Entonces que febreiro, como teño bastante choio, pois non sei cando vou poder facer o domingo o directo, entonces vou ter que avisarvos como é unhas horas antes ou así, e os sábados que poda estarei aquí para facelo, e se non retomaremos e todo volve ao seu cauce a partir de marzo. Pero febreiro para min é complicado estar con vos facendo os directos solo porque teño outros traballos en outros sitios, porque o entroido tira moito de min. O sea, que me salen traballos de presentación de murgas, comparsas e cousas así, estou encantadísima, así que estou un pouco liada. Ola a todos e a todas, Nusca, os meus allos creo que están afogando. Teñen as cintas amarelas. É complicado, se as teñen amarel, pero non estés no tallo alto. Mira, María, non sei se os teus allos os pusestes en un tallo alto, elevado, e aínda encima así
che están afogando por culpa da chuvia. Ou se os plantas a ras de chan, que é normal que morran. Se os tes a ras de chan e agora está moi encharcado ese chan, non vas a ser capaz de sacalos adiante porque ainda veñen ainda semanas de moita agua. Pero se os tes nun tallo elevado e che están amarilleando, eu ainda che diría, porque ainda non están os bulbos formados, ainda podes recuperar, diríache que os cubriras con unha malla térmica de cultivo, compras así, ou manta térmica de cultivo, haina a vender nas agrarias, e o cacho, o sea, é moi livián, é como unha teliña blanca que teño enseñado moitas veces, pero haina de enseñar moitísimo máis, intenta cubrilos para que non lle dea tanto frío, que as borrascas que aínda están por vir agora, e cúbreos. Si os tes en un terreno un pouquiño elevado, senón... os puerros non mellor... A ver... Bueno, pois eso, intenta cubrilos porque se é por moito frío, aínda podes recuperalos. Porque o allo, primeiro, bota as reixiñas, despois bota as cintas, e despois, cando acaba todas as chuvias na primavera, é cando empeza a engordar o bulbo. E aí é cando temos que botar un pouquiño de xenís, estaría ben. Así que, hasta que engorde o bulbo, non está aínda todo perdido. Así que intenta cubrilos ca malla térmica, e xa me dirás, Ola, a miña horta está en Malpica e aínda non sementei nada, que aquí o tempo está criminal. Os tomates estompo, pero que fago cos pementos, deixo por imposible. Os tomates estompo. Non sei se queres dicir que os tomates si que os sementastes, de todos os xeitos, para sementar non é necesario facelo na horta na intemperie. Eu fago porque podo, o sea, Malpica, se tes moi mal tempo non deberías tampouco de sementar, pero podes sementar en semilleiros. Agora vouche dicir unha cousa, para semillar pimentos vas algo tarde, porque xa estamos en febreiro, e hasta junio, así, ao mellor non os terías para trasplantar, igual vai moi tarde. Así que este ano vas a ter que comprar as plantiñas dos pimentos. Dos tomates aínda non irías tarde, porque o tomate apura como un pouco máis, é máis rápido a facer a plantiña para estar lista para trasplante. Pero pos pimentos vas, non sei, algo moi tarde. Conchi Jiménez, hola guapísima. Hola, que tal, Conchi? E Celi dime, este ano vou ter que meterlle unha bomba de agua para achicar a horta. Os allos, o brécolo, os repolos están inundados, madre mía. Celi, ti o que tes que facer é poñer un bancal. E depois sei eu que vas a poñer 2, 3, 4, sabes? Pero polo menos un bancal, bastante alto, de mínimo 70, 80 centímetros, ben, para poder ter cousas no inverno, porque se non tan encharcado no chan é imposible. E se veñen os invernos así de húmedos como están vindo agora mesmo, no chan é moi difícil. E polo menos en un bancal elevado vas a poder polo menos no otoño plantar para ter cousas no inverno na túa man e sempre podes cubrir con unha malla térmica do frío. E a chuvia pois drena moi ben no bancal. Así que vaite animando. Mete en tareas pendientes, nesa lista que temos todos de tareas pendientes, mete facer un bancal que me mandou Nusca. Así. Nusca, cando ves pola zona do Salnés, porque donde vas quédame moi lonxe. Irene, é que teño varias charlas, pero ainda son extraoficiales e non vos podo comentar, pero estate pendiente, porque sí que vou ir, Cando se planta a cebada, e como se planta? A cebada é máis ben, bueno, depende da zona tamén, pero como se planta? Plantase como o millo, como o trigo, como o centeo, bueno, como o millo non, pero como o trigo e como o centeo. A cebada é un tipo de planta, como é? Gramínea, de grans, plantase cando xa, pois, en abril, maio, non sei, dependendo da túa zona. Cando xa a terra non está nada encharcada e hai cero posibilidades de unha chuvia que encharque.
Chego tarde, hola a todos. Non chegas tarde. O que pasa é que vou ter que repetir porque estamos aquí hoxe e non mañán. Mañán non podo estar, por iso vos aviso. Non só Mercosur Nusca, é verdad. Vamos ao mundo de escasez con problemas de falta, moitas cousas. Non sei se coñeces as publicacións do Instituto de Resiliencia de Manuel Casal, a Asociación de Esperar. Non, pero interésame eso. Quero sacarche unha foto a iso, porque creo que me vai a parecer moi interesante o que me estás contando, Carlos. Así que creo que me vai a ser unha lectura interesante. Paréceme a min, Así que xa irei bechear por aí. Pero é verdade, O sea, sector primario, eu digo a agricultura, pero tamén a gandeiría e a pesca, porque se algo nos sobra aquí en Galicia é unha boa terra para plantar o que nos dé a real gana e unha riqueza estratosférica na costa, tanto de moluscos como de peixes nos nosos mares, nas nosas rías, uns alimentos de primeira. En gandeiría non lle podemos envidiar nada a ninguén. Creo que está todo na corda floxa, bastante. Suerte. Creo que es muy bueno que podamos tener un pedacito de huerta, pero el problema de Mercosur va más allá. Es decir, exhortamos a nuestros agricultores, pescadores, ganaderos españoles. Pois eso que dixía eu. Non estamos valorando. A ver, moita xente sí que o valora e sabe o que é, pero hai moitísima outra xente que non valora para nada o traballo do sector primario, que o toman por que non é tan importante, sabes? Que pensan que vai a sobrar igual alimentos se isto se tambalea moito máis. Si que os teño en tallo alto. Pois María, mañán non, porque é domingo, a non ser que vayas a algún sitio onde abran os domingos, como é en Padrón, que en Padrón tes sitios onde comprar a malla térmica de cultivo. Pero, se non, o lunes vaste á agraria de confianza túa máis cercana e se non á segunda máis cercana, porque busco ao mellor que o teñan por metro, porque se non saleche moi caro. Se ven ese que ven nos paquetiños doblado, unha que non trae o tamaño que ti queres, e o que venden por metro sole vir en doble ancho, de 1,80 ou de 2 metros de ancho, e ti só tes que coller o cacho largo que che fai falta. Suele ser moi baratiño, preto de €1 ou €1 moi pouco, o metro de doble ancho. Pero se o compras por paquetiños xa doblado, suele ser bastante máis caro. Entón, é mellor que... dille se é de inverno, porque hai malla térmica de cultivo de verán e de inverno. O sea, non é que sea de verán e de inverno, pero agora é moi largo para contar, pero sería que unha é moi finiña, que é como de 15 gramos, e a outra chamanlle como de 30 porque é un pouco máis gorda. E a que é un pouco máis gorda, de 30, é a que vai a soportar mellor temperaturas hasta 4 grados baixo cero, sempre cando non toque na planta, Aínda que deixar polo menos esta distancia separada entre a planta e a malla térmica e, por suposto, poñerlle unha especie de parapete arriba ou así, ou que faja como unha inclinación por si neva algo que resbale, que non acumule, porque senón o peso baixaría a malla hasta a planta. E se toca o hielo na planta, queima, claro. Entón, hai que facer como un esparabel, unha cousa que lle resbale. E dinos a Bela que os puerros non lle engordan, porque, Sabela, mira, os puerros vai a pasar unha cousa parecida aos allos, é da familia das alliáceas ou aliáceas, e o que solemos comer das aliáceas é o seu bulbo, o sea, a parte máis enterrada, non? Nos puerros tamén, aínda que tamén se come a parte aérea totalmente. O puerro cómese desde a punta de arriba hasta as raíces de abaixo, cómese todo. Pero, bueno, hai moita xente que o verde que o tira.
Non entendo por qué. Hai recetas como a bichixua que sí que ten que ser solo ca parte blanca, pero o verde cómese. Bueno, pois iso, que non lle engordan. Telo que poñer en un terreno que sea blando e que non se encontre que non se machaque ca chuvia, que non se compacte, que non sea duro, porque senón non medra ben. Ten que estar en unha terra moi solta. Non é que lle faga falta demasiada fertilización, porque se ten moita fertilización é un tipo de planta que non quere moita comida, porque senón o que fai é medrar moito ao largo e non engorda. Ou tamén che pode pasar que o teñas en un sitio que está encharcado, porque o que ten que desarrollar é o bulbo, e antes de desarrollar o bulbo ten que desarrollar as raíces completamente. O puerro ten unhas raíces, pois cada puerro pode ter como un círculo así de raíces, non? De fondo non moito, pero necesita que donde están as raíces non estea encharcado en agua, porque senón a agua rodea as raíces e privas de oxígeno. Si priva de oxígeno, as bacterias, que me vou a ir, que eu xa sei que me vou a ir polos xorros de Úbeda, pero cando vos lle botades compost a unha terra para alimentar unha planta, non estades alimentando a planta. Nunca. Nin botedes o que lle botedes. Bueno, se lle botades merda de miñoca, sí. Pero senón, calquera tipo de compost ou para alimentar a planta que botedes, realmente non alimentades a planta. O que estades facendo é alimentando, axudando as bacterias que en simbiosis cas raíces da planta, cos exudados que sudan, as raíces exudan como se foran alarmas, unha cousa así. As bacterias acuden aí e en simbiosis cas raíces, as bacterias comen o que vos botades na terra e danllo como asimilable para que a planta o poda comer. É que isto fai falta un vídeo inteiro de 1 hora para volo contar, porque así, claro, non sei se me lín ou se os din explicado, pero vos non alimentades realmente a planta, alimentades a terra, as bacterias, os microbios que hai nesa terra e que preparan a comida para a planta. É como se foran os cociñeiros das plantas. Entonces, si os teus puerros están, botas demasiada fertilización, se están en un sitio moi encharcado, que era o que estaba dicindo, a agua non permite que vivan ben os microbios a fogos, porque necesitan oxígeno para vivir, igual que nós. Sin oxígeno, ti deixa de respirar un minuto, te ahogas. Pois entón os microbios, pois pasa o mismo. Os que viven na superficie da terra necesitan oxígeno para vivir, e se está moi encharcado, esa agua non permite que vivan aí, entón esa planta non se alimenta. É todo unha cadena, o sea, é unha cadena, todo está relacionado. Nusca, axúdame, teño unha especie de insecto no invernadero que se camufla, parece unha folla queimada do tomate, e de repente abre as alas e voa. O caso, que me destraga tomates e pimentos. Susi, pero isto no verán, non? Non agora. E tes algunha foto? Gustaríame tanto ver unha foto ou un vídeo para saber do que me estás falando. E xa, se mo puderas mandar á radio, pois tería genial, porque así poderíalle axudar a outra moita máis xente para entender, pero claro, un insecto que non sei de que me estás falando e necesito saber de que me falas para che intentar axudar. Pienso que los políticos de acá y de Europa no piensan en los productores. Ah, no, no. Gracia, mira, os políticos no único que pensan é nesto. Dame igual de que partido sean e de que parte do mundo sean. Hai moi pouquiños contados así con unha palma dunha man que miren de verdad polo pueblo. Todos miran a economía do bolsillo. A ver. A ver, madre mía, que aí. Joder, canto sabes, eres unha enciclopedia.
Non é para tanto, son cousas que fago. Sabes que pasa, Celi? Que levo toda a vida vivindo na horta. O sea, eu nacín nunha horta e cando era pequena vivíamos do que se producía da horta. Entón, querendo ou sin querer, ou non tendo gana, ou tendo desde meniña, fun criada en como se crían as cousas na horta. O sea, eu chegaba da escola e o meu traballo era ir a arrancarlle as ervas aos repolos, ou a trasplantar os tomates, ou a poñerlle aos pimentos non sei que, era ir á horta, muxir as vacas, estar cos animales, entón, pois, todo o que sei ven da base de que son prove. Se fora millonaria, non tería que haber traballado desde meniña, pois, cos animales e na horta. Entón, casi agradezo que ser prove. Son prove, entón sei cousas. Non me quedou outra que sabelas para sobrevivir. Gracias, Mercedes. Es que non me salían. Al final lo conseguí, pero ya no sé si ni dónde le di a un me gusta ou así, supoño. Gracias por estar outro sábado connosco. Mirámoste o martes. Miramos o martes, vémonos no Quen anda aí. Así que, xa sabes, non sei nunca a que hora, porque pois desde que empeza hasta que acaba podo estar ali, eu estou ali. O sea que, como é un programa en directo, máis ou menos hai unha escaleta programada, pero un programa en directo sempre vai como vai, e ao mellor leva un atraso, leva un adianto, leva un... Sabes, intentan ir, pero non sempre ocurre, porque é en directo, entón sempre se escapa un pouquiño a aquel. Pero, nada, estaremos no Quen anda aí. Entrou agora tamén Albi Luchi. Hola, Nuski, un abrazo de Alba, de Lucía e de Nico, porque agora xa somos 3 na family, 4, esos son 4, claro. Así que un biquiño tamén para vos. Nusca tamén te pode interesar a publicación do Instituto de Resiliencia a través da entrevista 15-15-15. Ai! Podelo atopar todo isto. A min, iso de 15-15, a non ser que falen mal do 15-15, non sei eu se me interesará moito. Pero, bueno, eu me imagino que xa que mo dis, que o estás dicindo, porque o 15-15 é todo o contrario ao que eu considero alimento sano. Porque o 15-15, precisamente, con isto acabamos, que xa vai alá un a un, o 15-15 é un preparado alimenticio para plantas de laboratorio, fabricado, que é para suelos mortos, para chans nos que non hai microbiología, nos que non se coidan os microbios, ou nos que non se bota materia orgánica. Entonces, donde non hai cociñeiros para alimentar as plantas. Isto quere dicir que se non hai cociñeiros para alimentar as plantas, o que nos queda é botar alimentos artificiales. Pois é o mismo que se o noso sector primario deixa de fabricar comida nas hortas, vámonos a ter que alimentar de pastillas de vitamina C, de pastillas de vitamina A e de, non sei, cousas en polvo e en pastillas. Pois sería o mismo para as plantas, por iso eu non, o do 15-15, pois sería o contrario todo do que eu. Bueno, pois nada, sinto moito ter que deixarvos así, gracias por estar aquí conmigo sendo sábado e sin tervos avisado, para min é moi importante saber que estades aí. Mola moito. Hola, profe, un sábado, moitos cambios na vida. Ai, Xavier, se eu che contara, teño moito traballo en este febreiro e moitos dos traballos que teño son en domingos, entonces non vou a poder estar con vos os domingos. Así que vaivos a quedar un directo de todos os xeitos guardado por se o queredes ver e vémonos para a semana. Non, Nusca, 15-15 é o título da publicación que escriben cousas de interés. É que 15-15-15 é como se lle chama de toda a vida o alimento artificial das plantas. 15-15. Pero bueno,
Eu intentarei poder avisarvos uns días antes. Poñerei igual que eu uso unha foto, pois mira, este sábado vou ter directo, pero que sepades que en febreiro vaime a costar moitísimo estar con vos os domingos, tanto que non vou a poder estar. Así que desexo-vos unha boa semana e vémonos pois cando poida. Moitísimas gracias por estar aí a pesar de non avisar e de non ser o día normal do directo. Un biquiño para a miña maravillosa comunidade. Coidádevos, portádevos ben, sede felices e ide preparando o disfraz de carnaval.